Se non saben concretamente o que é un médico internista residente, se non saben o que teñen que facer para ser médicos, porque todos somos conscientes dos anos, ou, bueno, conscientes, en teoría, sabemos que bota moitos anos estudando, que é unha carreira moi dura, medicina, pero ata que punto? Vanse sorprender, Se non o saben, vanse sorprender. O día 31 de xaneiro, varios centos de galegas e galegos licenciados, graduados en medicina, irán a este exame, o exame MIR. Despois de 6 anos de carreira, enfrontanse unha proba que é absolutamente decisiva para o seu futuro. Porque da nota que consigan no exame vai depender en boa medida se poden dedicarse a especialidade que desexen, na que se formarán nos próximos anos nun centro hospitalario como médicos internos residentes, isto é, MIR. Unha proba determinante e ata certo punto temible ao que está dedicado en boa medida o blog As 1001 noites do estudante de medicina Jon Amil, que axuda a humanizar as persoas que se agochan tras unha bata branca. Non hai nada como estudar medicina. Aquí a xente ende amable. Shhh. Como non imos sentirnos ben se esta é a mellor facultade do mundo? Se a materia máis importante é radiología, patología xeral, cafetería, la bioquímica. Pois a estadística pareceme que non. Somos médicos xa desde primeiro. Cando algún amigo lle doi algo, sempre nos ven preguntar a nós. Se estou a tomar clopidina, podo tomar alcohol? Bueno. Ademais, os estudantes de medicina nunca nos trabucamos. Merda, sabía que era C. Bueno, por aí no medio hai brincadeiras médicas que non entendemos, pero eles escáchanse coa risa. Eso le xente ben riquiña, ou non? Son xente entrañable. Canción sobre o paracetamol, o significado de palabras tan misteriosas como coprémese ou hipopotasemia. Como se espirra en diferentes linguas, risos a conta do planta ben, pero tamén cousas serias, operativo antiébola en Galicia, denuncias de farmacias que non venden anticonceptivos, en fin, este achegamento rigoroso e divulgativo, pero tamén divertido da medicina e do seu estudo, é a marca deste blog, que tamén ofrece consellos para estudantes MIR e para as persoas que tratan con estudantes MIR. Grazas ou por culpa do MIR, precisamente, naceu este blog de Jon Amil. O que tiña máis medo cando empecé o MIR é o non saber a que me enfrontaba, que como ia ser esta fase da miña vida, como ia ser preparar o MIR. Entón, pensei que igual a miña experiencia preparando podía servir como exemplo para que xente que ven despois, xente de anos menores, pudese verse reflexada e ver que o que lle esperaba, non? Para perder o medo. Porque a preparación do MIR comeza cando ainda estás en sexto, entón ainda non és licenciado, pero xa tú contas con que vas a acabar ese ano e comezas a preparar durante o curso MIR, porque todo isto é un proceso moi longo a preparación do MIR, porque ten en conta que é un exame que xogas toda a tua carreira a unha carta. MIR e unha noites, arroba MIR e unha noites, e se non buscan tamén por aí pola internet, porque merece a pena. Jon Amil vai se presentar o MIR na convocatoria de 2016. Contaba dir este ano, pero apenas 2 décimas nun exame de dermatoloxía redárono con gran frustración dese obxectivo. E o blog tamén lle serviu de terapia nese tránsito difícil. Preguntámoslle a Jon se hai valores importantes nun médico que un exame como o MIR dificilmente pode medir. Se ten en conta demasiado no MIR, na carreira en xeral, o coñecemento teórico das materias, o coñecemento que é bruto de ter os conceptos médicos ben malladiños, e non tanto o que é como és como persoa, como tratas os teus doentes, como te relacionas co resto da xente, cando iso despois tamén é fundamental no teu día a día como médico. É seguro que hoxe as pacientes de Jon Amil, cando se convirta como pretenden pediatra, han agradecer tamén esta pericia que xa demostra no trato coas persoas. Por certo, que este sistema do que imos falar agora, o sistema de formación MIR, pode cambiar de maneira importante nos próximos anos. Este verán o goberno publicou o denominado decreto de troncalidade, que suporá que cada aspirante teña que dedicar 2 anos o que se chama troncalidade a unha especialidade que non é tan especializada, digamos, e outros 3 xa a súa especialidade. Está sendo moi contestado desde a profesión, desde o estudantado. Veremos que pasa. En todo caso, non chegará, se chega ata 2017. Facilitando as cousas. Doutor, futuro doutor Cebei, moi bons días. Bons días. Víctor Cebei, como estás? Por aquí. Ostras, pero que... o vos é vida. Sí. Hai tempo para todo. Porque eu entendo... Vale, que é vocacional, que a medicina é algo que se ten que vivir. Pero ti, por exemplo, cantas horas estudas para ese día 31? Pois por ahora sobre 10 ou así. Sobre 10? Sobre 10. Sí. Porque antes cantas eran? 8. A partir de
2 días ou así habrá que estudiar 12, pero 12 horas. Sí. Pero 12 horas se levanta o cu. No, claro, con descansos cada 2 horas, 3. Sí. Pero descansos... De levantar a vista, tomar un café. Levanta la vista. Isto desde o mes de xullo. Sí, bueno, cada vez vamos sendo máis horas e máis fuerte, claro. No mes de xullo empezas como ainda hai moito tempo, podes solo subrayar ou eso. Agora xa non hai tempo para fallar, non hai tempo para dedicarse 1 hora ou 2 de estudio para non facer nada. Para sair que en fin de deixes? ano houve tempo. Claro. Sí, non para houbo? eso sempre hai tempo. Pero deixarías unha foto, terías que avisar aos teus amigos Sí, para no. recordar quen Quero eras, decir, non? Esa barba tiñala antes de empezar a estudar? No. Non, a barba é dormir. Non é dormir, pero suelo afeitala máis a menudo. Por eso digo, claro, e a familia tras que deixar... Sí, a familia costalle máis a barba que non o Sí. estar eu ali. Pero bueno, sí. En fin, un proceso que empezache xa hai uns meses e que culmina ese día Sí, 31. Canto tempo levaste tendo pesadelos ou soñando polo menos ou pensando intensamente no Mir? Pois a verdade xa desde agosto, setembro, sobre todo aí cando xa empezaba o novo curso, de que xa non éramos nosos estudiantes de sexto, sino que xa había outros aí, xa empezou o problema. E agora que xa o ves, cando pasabas dos 100 días aos 99, aínda peor. Pero a ver, vos levades 6 anos estudando moitísimo, xa, en fin, Isto non é vida, para acceder non é a vida, medicina, Belén. non Non é vida. chega calquera. Mellor morrer. 6 anos. Menos mal que non pensa así, Sí, porque sí, senón sí non- que morreríamos sí. todos, non? Entón, claro, por que isto supón un desafío tan grande para vos despois destes anos xa de exixencia importante? Pois eu creo que por 2 razóns. A primeira é que, claro, ti na carreira estudias e aprobas ou non, tes un límite que tens que superar e xogas a eso. En cambio, agora xa non, xa é... Tes que ser mellor que os outros e para escoller ti a túa plaza tes que ser mellor dos que queiran. Déixame abrir paréntese. Isto é importante. Esta xente que se prepara para o MIR do día 31 non é que teña que aprobar ou sacar un número concreto, sino que dependendo do nivel Ni sequera sacar medio, unha boa nota. do Sí, nivel claro. medio das persoas que se presenten, ao final podes aprobar ou non o MIR, co cal é unha incógnita máis. Claro, é o teu propio mire a túa propia plaza. Claro, si queres Hai as prazas que hai. Claro, si queres facer medicina de familia en calquer lado de España, pois non necesitas o mesmo número nin tes a mesma dedicación que se queres cirurxía plástica e maxilofacial nun sitio en concreto. Cales son as abandeiradas? Pois os últimos anos, derma, cardioloxía, cirurxía maxilofacial, esas son as que necesitas moi boa nota e moi bo expediente. Onde? En calquera no, hospital? Sí, derma o ano pasado acabouse moi rápido. Moi rápido. E ti cal queres facer? Ou cal é a praza pola que ti suspiras? A praza é Oncoloxía Médica en Santiago. Quer decir, Oncoloxía Médica en calquer lado tamén me vale. E se non, medicina de familia é un moi bo... Seguramente non todas as persoas que van facer o MIR teñen xa clarísimo que queren facer, que especialidade queren facer. Por que ti xa o sabes ou cal é a razón da túa escolla? Non sei, quero dicir, eu desde que empecé a carreira sempre me gustaron moito urxencias ou oncoloxía. Eran as dúas aí que estaba. Urxencias non ten especialidade, así que xa está rexeitada. E a Oncoloxía Médica fixe en prácticas no CHUS de Santiago e gustaronme moito. Pensei que non me iban a gustar nada, que iba a estar ali todo o tempo chorando e en cambio gustoume moitísimo máis do que e ao final, claro, xa vas directo. Uns fenómenos, outro fenómeno que lle queremos presentar é o futuro doutor Mosquera. Adrián Mosquera, moi bons días. Moi boas mañás. Que tal? Ou noites ou tal, porque vos, claro, vos tedes días, pero non tedes nin noites, nin tardes, nin mañás. No, bueno, a verdade é que dedicamos bastante tempo a estudiar, entonces non sei. Ti como te organizas, Adrián? Como é un día normal nestes días previos ao 31? Pois con moita tranquilidade. Eu pasome, non sei, marco un límite cada día que teño que estudiar, ¿no? Entonces, por debaixo dese límite nunca me podo quedar, por enriba sí. Cantas horas significa? Pois a verdade é que varía de día a día, pero poden ser de 6 a 10 horas ao día. Claro, hai que saber tamén canto pode dar a cabeza e o corpo cada día, como estás e como sacarlle rendemento. É que imaginen estar yo penso unha hora diante dun libro onde humanamente tes que perder a atención moitas veces, porque pois tes parella, tes amigos, xoga o teu equipo favorito. E claro, manter a concentración durante tanto tempo, unha cosa é estar sentados, que isto se pode conseguir, pero estar pensando no que un está facendo, isto é complicadísimo, No, pero o ser humano adaptase a case calquera circunstancia. Isto é unha cuestión adaptativa. O primeiro mes que empecé a estudiar
non aguantaba máis de media hora. Entonces, o tempo, conforme vas collendo o ritmo, pues adaptaste ao ves como normal. De feito, eu dende que empecé a estudiar creo que engordei 5 ou 6 kilos, porque claro, non faz nada, sabes? Entón, o resto do tempo dedico algo a facer algo de investigación, pero moito menos do que lle dedicaba. O resto do tempo para investigación. Claro que Adrián é investigador freelance, de feito soubemos del e falamos del porque descubriu, a pesar dos poucos recursos dos que dispoñía toda agora polo menos, como se malignizan, como se fan malignos os tumores craneais bastante frecuentes, os meningiomas. Ti que tes esa vocación investigadora de sempre, Adrián, que significa na túa trayectoria vital e profesional o MIR, e que queres que pase na túa vida no futuro, cando pase o 31 de xaneiro? Sí, o MIR máis que nada é unha forma de gañarme a vida, porque non ten nada que ver coa investigación. Non é o que... A min gústame a medicina, pero apasioname máis a investigación en medicina. Entonces, para poder vivir da investigación, pues necesitas outro... Para poder facer investigación necesitas un traballo estable que te permita levar o pan a comida a túa casiña, etcétera, etcétera. Entón, bueno, nós agora estamos creando, como xa che comentara antes, unha fundación para a investigación na nanotecnoloxía e na terapia xénica aquí en Galicia. Vamos a ter un laboratorio, pero eu diso non vou cobrar, aínda que o dirixa, senón que vou cobrar do que gañe cada día traballando no hospital. Claro, que do MIR ven tamén o vosso traballo nos próximos 4 ou 5 anos, que non é cousa pequena. En no futuro, para exercer como médico e ter un salario bo, ¿no? Pois tamén depende o MIR, que o MIR é a única saída que ten actualmente a medicina prácticamente en España. Preséntolles tamén outra médica residente que pasou o que están pasando tamén estes dous convidados. Conseguiu a mellor nota galega, a sexta de todo o estado do MIR no 2013. Sara González Porto. Sara, que tal? Moi bons días. Bos días, que tal? Médica residente de cirurxía plástica no Chuac, que tal todo? Pois moi ben, moi contenta. Que tal a experiencia? Pois a experiencia, bueno, emocionante, un período de formación, pero, bueno, unha fase vital totalmente diferente á previa de estudiar en Santiago e de preparar o MIR, pero, bueno, a verdade é que o cambio non ten nada de malo. Cal é a cousa que ese mito que se che caeu cando pensabas que as cousas ían ser así, e aquela outra que mellora o que ti pensabas? Vamos a ver, pois eu creo que o mito negativo, é dicir, a parte así negativa que me topei coa residencia, foi, bueno, quizás o chegar ao hospital empezar coas gardas de urxencias, que a verdad son... Agora en Nadal seguro que tiralle do aire, Sara? A verdad é que son gardas moi duras, con moitísimo traballo, e, bueno, daste conta de que realmente esas noites en vela sí que teñen, bueno, moito gasto de calorías e de actividade psicolóxica tamén. Víctor, tiñan que incluir no MIR tamén unha proba física de ser capaz de aguantar. Xa nos chegou que hai. Mellores ideas, non deus ideas que... Pero sí, este Nadal teu non está sendo como deles, ou como teu Nadal dai 2 anos preparando o MIR, pero tamén está sendo intenso no traballo, non? Bueno, a verdade é que non ten nada que ver, eu non o cambio, vamos, prefiro 1000 gardas que o que deben estar pasando os compañeros que van a MIR este ano. Inda che acorda. Como ten que ser? Sí, claro, nada que ver. Por lo menos, bueno, nós estamos entretenidos, porque queiras que non é un traballo de contacto con persoas, estás todo o tempo falando con pacientes, e a verdade é que é moi entretenido e moi divertido. E unha séntese satisfeita de estar integrada nun equipo, ou ao final, polo feito de ser MIR, de estar comezando, case te utilizan, pois non sei, para mil e unha cousas que ti nin queres, nin estás preparada para ese momento, para ese tipo de formación? Que va, no. Estás encantado porque chegas ao hospital como sendo, bueno, un ápice pequeniño da súa organización, non coñeces a nadie. E daste conta de que aos poucos meses pois xa estás integrado, coñeces a 1001 persoas de moitos servicios, e a min a verdade é que o traballo en equipo parece unha das cousas máis positivas
do que é o facer médico, non? Do día a día. Porque claro, depois unha cousa, Víctor, e aí preguntamos aos tres, a Víctor, Adrián, Sara, e o que digan os médicos, e outra cousa, e o que fagan logo os políticos, non? Sí, bueno. Falamos da medicina pública. Vos como vedes todo isto? Toda esta polémica, cando falamos dos recortes, da privatización, etcétera, dende o papel dun estudante, de alguén que se está formando, como ve? Vemos negro todo. Moi negro, porque se xa a xente que ten o seu posto establecido ve que a calidade do seu traballo se ve repercutida por decisións políticas que nadie entende, pois imagínate nós que xa non temos nin... Primeiro, o acceso xa vai ser difícil a un posto de traballo estable despois de acabar a residencia. E despois xa vemos que a calidade do sistema en sí, do que sería a calidade do hospital en sí, mermou moitísimo. Adrián, ti como ves? Pois a min tamén me preocupa bastante porque a verdade coñezo varios casos de pacientes con enfermidades neoplásicas, con cáncer, non? Que estiveron, bueno, baixo régimes de tratamentos que non eran os máis indicados para as súas enfermidades precisamente polo custo que tiñan, e que para conseguir que lles desen ese tratamento e que yo lo aprobasen por parte da Seguridade Social, pois foi bastante complicado, polo cal creo que é algo que me preocupa non só como persona que vai exercer a medicina, senón como cidadán, que con meu traballo vou cotizar a Seguridade Social e vou ter un seguro que me debe, sabes, que me debe cubrir calquera contingencia sanitaria que vai a ter no meu futuro ao largo da miña vida, polo cal a min preocúpame bastante, non? Como cidadán, e xa como médico xa é unha cousa un pouco máis secundaria, sí, non? Sí. Porque ti vas ter o teu traballo, vas ter o teu salario, etcétera, etcétera, pero como cidadán preocúpame bastante. E Sara, ti nestes meses como biches? Bueno, pois eu quero aludir ao sentido común dos pacientes, non? Que independentemente da idade ou do posto social, todos expresan a mesma preocupación pola sanidade pública, bueno, independentemente de posicionamentos políticos, non, ou ideoloxías, creo que debe haber como un senso común de protección da sanidade pública, non? Como unha especie de estatuto que prohibise tocar un pouco pois o noso sistema de saúde, porque, non sei, eu creo que por un sistema que funciona ben, no que todos debemos ter un pouco de sentido de pertenencia, sentirnos orgullosos del, pois que estea un pouco protegido pois das andanzas políticas ou da crise económica, non? Pois non extraña que a de médica sexa unha das profesións máis valoradas socialmente, porque estamos vendo, ao final, ademais dos coñecementos técnicos dos nosos convidados, pois tamén a súa preocupación cívica e ese aspecto humano que tamén é importante do que falábamos antes, aínda que non o poidan reflectir moitas veces os números, non? Sara, ti que consellos darías? Ti que xa pasache o trance hai 2 anos, Adrián, a Víctor, que se enfrontan en menos dun mes, o 31 de xaneiro, a esa proba tan determinante para o seu futuro? Bueno, pois eu creo que o 90% está feito, porque realmente, inda que pensemos que non, que eu mesma o ano pasado pensaba que o mes de repaso iba a ser fundamental, inda que eles non o saiban, xa está todo aí metido, porque, bueno, un examen tipo test... Está feito! Porque, a ver, claro, como é o examen? Como é o examen, Víctor? Cantas preguntas son? Son 225 máis de reserva, sería tipo test todo, con 5 posibles respostas. Canto tempo tedes? 5 horas. 5 horas. E hai moitas preguntas aí a cazar? Hai algún que outra, sí. Entón dicía Sara... Son o 10% ou algo así, non? O 10% son a cazar, xa está establecido O 10% normalmente. está a cazar, que grande. Son preguntas negativas, nas que che preguntan que non causa unha enfermidade. Esa é outra cousa. A parte destes tipos ser uns fenómenos en ciencias, tedes que ser uns fenómenos tamén en letras. Ten unha Porque, claro, picardía... pero que máis que picardía facer un análise sintáctico das preguntas, porque isto non o entende nin quen no escribiu. Sí, No. bueno... Sí, Adrián, Sara, sí, Adrián. Bueno, sí que hai preguntas que son complexas, pero adaptaste realmente. Ao final, o máis importante dunha pregunta no mira en calquera exame de medicina é ler ben o que che pregunta. Sí, cantas preguntas non fallaríamos por non ler un non no enunciado. Sara, ti debiches de lelas bastante ben, eh? No, eu o que creo é que acabas convertíndote nunha especie de experto, pero non na medicina, senón no MIR, non? Porque é moi diferente. Sí, señora. É moi diferente, bueno, ter conecementos de medicina e outra cousa é ter conecementos sobre o propio exame, non? Entón, ti acabas pensando, a ver, que quere
o autor que escribeu esta pregunta preguntarme, decir que é o que él considera tan importante como para que eu teña que acertar esta pregunta, ¿no? Pero isto se non acabades tolos, de verdade. a volta a todo. Claro, pero isto para acabar tolos, acabar desquiciados, e que non sei como estades sorrindo e divertidísimos. Estamos no límite. Por estadística, realmente se o 10-20% son complicadas, o 80% van ser normales, e valo sacar igual, entón realmente non che dá moito quebradeiro de cabeza. Sí, ademais realmente son complicadas para ti, son para o resto, así que sí. tampouco... Xa, bueno, claro, pero... hai que velo a parte positiva. En general o examen non é moi difícil, entón, pois, bueno, non son preguntas realmente moi complicadas. Calquera persona estudiando un pouco pode sacar unha nota. Calquera, por aquí non hai temario, aquí entra todo. Sí. Bueno, pero suele entrar, como en calquera examen, suelen ser máis importantes certos aspectos do que estudias que outros, non? Entonces, con saberte mellor uns temas que outros, xa estás totalmente seguro de que vas cubrir unha porcentaxe maior do exame que se non o fixeras, non? Entonces, bueno, hai troquiños, non, para ir sacando, como decía a compañeira, é un examen que ti non sabes medicina cando os faz, senón que ti o que sabes é responder ben as preguntas do MIR, non? Ainda que é un sistema bastante xusto para repartir as plazas, non? Realmente non sirve moito como formación médica máis que para repartir as plazas, non? Claro, para superar ese exame. Sara, ti no teu caso, bueno, tamén no voso, a maior parte dos MIR, dos estudantes, dedícanse a traballar de xeito individual ou precisan axuda da academia, se xente que incluso marcha a Oviedo, Asturias para poder estudar e todo isto? En xeral, como está a cousa? Pois eu creo que a práctica maioría dos estudantes van a algunha academia. Hoxe en día as academias, como xa te administran, bueno, pues, danche todos os manuais. Xa saben eses MIR trucos, non? Claro, e ademais, bueno, ti faz un simulacro cada semana. Cada sábado poñenche un examen que é, pois, prácticamente idéntico ao MIR que che pode caer ese ano, non? Entonces ti acabas chegando ao MIR e velo como un simulacro máis, diste, pois é un sábado máis onde teño que ir eu aí a enfrentarme ás tropecientas mil preguntas. É o mayoritario e aínda así hai xente como Adrián que se autoxestiona, que iso fai falta un plus de capacidade para organizarse, Adrián. Bueno, non pasa nada. Eu realmente o que fixen foi pedir os libros desa academia a outra persona e estudio o seu pola miña conta, non? É dicir, tampouco a mí pareceme, pola miña forma de estudiar, parecíame tirar os cartos, pero cada un ten a súa forma de estudiar, non? Entonces, claro, se ti eu sou unha persona moi independente, non? Claro, ten que ver cada quen a mellor maneira de organizarse segundo como é cada quen. Claro, a mí se me din o que teño que facer, pois non me sinto cómodo. Sin embargo, se eu me marco os límites, pois sí que me sinto cómodo. E outra persona ao contrario, non? A maioría realmente prefiren que che digan ti tes que estudiar esta semana isto e ao final tes un examen, sabes, etcétera, etcétera. Bueno, cada un como queira, non? É un mundo. E despois que vos di a xente, os vosos amigos, son conscientes, os vosos amigos, parellas, porque claro, estamos así un pouco de brincadeira, pero convivir, dicíamolo antes, non só o que estuda o MIR, senón aqueles que ven como esa persoa estuda o MIR, tamén precisa dun tempo de readaptación. Sí, de feito, dicíamos nos consellos para a xente que trata con MIR no blog as mire unha noites, pois dá moitos entre eles, pois dar mimiños e chocolate, pero un deles, por exemplo, non preguntarlle como vai na preparación. Nunca xa máis, eso está prohibido. Non poden preguntar como vas. Poden, a resposta pode variar. Despois que parece un accidente, claro. Sí, exactamente. Porque a verdade, sobre todo ahora nesta última fase estamos todos de que mal vamos, que non damos rendido cuentas. E claro, que encima che pregunte, que xa estás ti co bumba, que che pregunten, é contraproducente totalmente. Que lle recomendarías, Adrián, a esa moza, ese mozo dun estudante MIR? Pois eu, a verdade é que... Que o deixe. Non, que va. Eu é que personalmente teño unha visión totalmente contraposta de Víctor neste asunto. Eu levo con unha tranquilidade increíble. O sea, para min non é máis que... Sorprendeste a ti mesmo. Sí que me sorprendeu. Eu entendo que haxe tensión, pero esa tensión ven de vivir en grupos que van a academias e estudian xuntos, etc. Por eso Adrián non quería... Retroalimentan, entendes? Se retroalimentan os uns aos outros. Eu
por a miña banda, sabes, eu vou como a miña bola, entonces realmente non teño esa presión en riba, entonces non sei como responder a pregunta, sabes? A min é que é como sigue sendo. Sara, romper unha lanza por Adrián, porque eu intentaba tamén fuxir un pouco dos ambientes médicos, refuxarme nos amigos que non teñen nada que ver con medicina. Claro, se non eso é normal, tamén atención, non? Eu, por exemplo, intento estudiar en bibliotecas raras para que non encontrarme con nadie que te pare o mir. Hipster, así que non se xan médicos. Sí, exactamente. Intento tamén tomar algo con xente que non sea de medicina, salvo os sábados que se va a sacar, porque senón sí que o brote psicótico está moi a flor de pel como para empezas, eu fallei esta pregunta no simulacro ou eu non me salen as preguntas do mir, non sei que, mellor un pouco aillado deso. Bueno, pues toda sorte. Aí está Sara, que logrou sobrevivir. Hai só unha asignatura na que tedes que suspender, que é caligrafía, como se demostra despois. Pero xa desde pequenos ainda antes de querer facer medicina. Pero moita sorte, Por época de informática, non te preocupes. Sara González, Adrián Mosquera, Víctor Cebei, moitísima forza, moitísimo ánimo. En fin, xa vos pediremos receitas, non sei, un volante ou algo día de mañá, que será pronto. Teñen que facer os que mandan para que con esta excelente calidade humana e profesional non vaya de maravilla nosa sanidade nos próximos anos. De verdade. E dende aquí, claro, todos os que están traballando agora mesmo na medicina pasaron antes por un MIR, estudaron, se a medicina pública que temos, entre outras cosas, grazas a xente como esta, que está feita de outra materia e que poñen todo o seu corazón no que fan. Parabéns, rapaces, moita forza. Moitas gracias. Gracias. 10:41 minutos.